Hola a todos, benvidos un día máis a Cotío. Como xa sabedes, son os espazos de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nos Pepe Prada, o presidente do grupo de teatro Tiruleque, para falarnos da 15ª edición da Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón, que dará comezo esta próxima fin de semana. Que tal, Pepe, como estás? Benvido. Hola, bo días. Bueno, como acabo de comentar, la decimoquinta muestra de teatro dará comienzo esta fin de semana. ¿Está todo preparado? ¿Nervios? ¿Cómo están las sensaciones? Nerviosos que vengan a actuar. Nos, no, <laughs> nos, no. Sí, está todo, está todo preparado. Estamos en este momento espallando un chisco a propaganda porque tuvimos algunos problemas para poder pa poderla espallar ahí los cubos que nos cede con sello. Uh -huh. Pero vamos, estamos en ese trámite. Despois está todo todo perfectamente xa concretado cos grupos, uh -huh. por suposto os horarios, os sitios. Eh, vamos, nos, xa o temos te comentado algunha vez, em, comenzamos a preparar a mostra no de febreiro. Sí. Uh -huh. O sea que cando cando pechamos as convocatorias que est, en este ano foi o 15 de xuño, uh -huh. e despois comeza a labor de, de Escolma, chegaron 30 e a tantas obras e delas m, había, a verdade que había unha gran calidad, eh? Uh -huh. tuvemos, tuvemos eh, facemos unha primeira escolma antes de pasar yo surado e eh, tuvemos moitos problemas yo surado tamén para poder para poder escoller estes, uh -huh. estes seis grupos que son os que veñen de fora. E quedaron dúas aí que queríamos traer e estuvemos loitando hasta a última hora a ver se si se podía conseguir, pero bueno, económicamente foi imposible. Uh -huh. Bueno, roda rolda de prensa na Diputación precisamente Lidia comentaba a dificultade de especialmente este ano para esa escolma que supoño pois, que tamén é unha vantaxe porque haberá moita calidade en riba do escenario, non? Eu que penso que sí. Eh? A ver, é, está moi diversificada porque an, an, ainda que casi todo a programación son comedias a verdade é que hai unha, hai unha obra en concreto que é unha, unha comedia dramática Ah, a aportar un pouco de equilibrio todo. Uh -huh. e, e despois unha das obras que é a coa que inauguramos a coa que se comeza a, a mostrar o día o, o sábado, o día 1 sí. de outubro, é unha comedia tipo revista, na que se mesturan un pouco os cantos, os bailes e os sketches cómicos. Uh -huh. É un grupo que xa teñido o Carballiño en outras ocasións. Estas son de Oleiros. Uh -huh. A maioría das do grupo son actrices eh, e eh, vai sobre, sobre o Olimpo e como, como eso influe aquí na nosa terra. En concreto, dicen, é eh, un Olimpo un pouco galego, dicen eles. Bueno, eu creo que, polo que vimos, vai ser unha obra divertida, por suposto que sí. Uh -huh. e, bueno, falanos un pouco desa de demais programación de todas esas obras que poderemos ver aquí no Carballiño durante outubro e novembro, se non me equivoco. Sí. Bueno, pois pues, a ver, o día, o día 12 que é festivo, uh -huh. ven un grupo de Teo, tivemos nos precisamente fai unha semana ali, eh, unha semana e pico, xa, porque, si. Eh, con unha obra que se chama Enredo, uh -huh. É unha obra que é, o texto orixinal é, é dunha comedia francesa e les estiveron adaptando para para eles, por suposto que sí. É, ben, versa sobre as dificultades e os encontronazos que hai dentro dunha familia por o nome de un de un fillo, de un fillo que ten un modelo ás tardes mesturase con con moitos con moitas máis circunstancias dentro da dentro da obra. É unha obra é unha obra con cómica moi, a verdade que é que moi simpática. Eu xa xa vin en dúas ocasións, é un clásico, realmente é un clásico. Eh, esta obra ibase a traer Faidousano, xa o Carballiño, pero por o problema de Covid, sí. un dos actores enfermou e dixo que de ningunha maneira se movía do sitio, entonces tiveron que a, a diala, e hoxe en día incluso ese ese actor xa non traballa con eles teñen un, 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 un novo compañero. Uh -huh. Ese é o día 12, que é a festividade do Pilar. Sí. Despois o 15, ven unha obra do barco que é eh, bastante espectacular, porque teñen un escenario grande que dividen en varios momentos con un sistema de lucerío. Eh, está baseado en un texto de unha comedia inglesa, Un desastre de función. É eh, bastante coñecida eh, esta obra nos vamos no ámbito no teatral, sí, por suposto, ¿no? uh -huh. eh, eh está moi ben, a verdade que é unha obra moi moi simpática, é eh, unha especie de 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 historia de crímenes tipo Agatha Christie, pero tomado uh -huh. de un de, de un punto de vista cómico. Uh -huh. Entonces é eh, unha compañía de de teatro que quere representar unha obra, pero todo lle sale mal. E uh -huh. a verdade es é que está está moi ben, está moi ben, moi ben desenvolvida. Eh temos despois o día mm, o día 15 Bueno, o día 15, a que acabo de comentar, perdón sí. E o día 22 que ven a un grupo de Berín la caja de Pandora Cunha cun comedia dramática Que se desenvolve nunha residencia E reflexa, vamos, dun punto de vista En certo modo cómico, pero non tanto A soedade na que se topan moita veces os residentes En este caso son unhas, unhas residentas que esperan sempre a visita do fillo que nunca chega. Che. O final chega e o que quero fillo son cartas <laughs> Eh, todos son el, o que se queren aproveitar da, da señora e non veñen simplemente a visitala. Pero bueno, está, a verdade é que m, a nos gustou nos moito a, a, a interpretación sobre todo de unha das actrices que, que é moi boa, moi boa a interpretación dela. Uh -huh. E lo postemos o día 24 de outubro o, o grupo de Barreiro de, de Lugo eh, este o a, a Sociedade Cultural Ollo que ten un apartado de teatro, que traen o documento de, baseado no, no texto de, do conto de Ángel Fole. Esta compañía levou o Premio Tiruleco ano pasado con uh -huh. Academia Álvarez. E, eh, este, esta obra eh, tamén está dividida en unha serie de, de, de sketches eh, escenas tamén, tamén moi cómicas, que eh, pues, se mesturan moitísimas cousas. Eh, a criada, o cura, o notario, en fin, hai unha mestura de moitísimos personaxes. Xa, cando viñeron o ano pasado, eran moitísimos actuando, a verdade que, non sei, un montonazo deles, ese é moi complicado. Poder, poder levar a cabo unha obra con tantos actores é moi, moi difícil. Non lle a labor do director. Y o día 30 temos a o grupo de de Lugo, a Xádego, que trae un Nadal na casa dos Lamelo, uh -huh. que é unha familia que eh, or, eh, organiza un Nadal, un Nadal físico con eles, con eles como personaxes, eh incluído o mula e o boi, o nacemento, un nacemento polo Nadal xustamente. E, e aí están as dificultades da familia, porque uns queren que se faga e outros non queren que se faga. O que, o que pretende un deles é conseguir algo de dinheiro para pa, pa sobre, sobrevivir un chisco. E, claro, danse situacións moi, moi cómodas. Sí. E logo remata, remataremos nos co, co Microtirulos, que estreamos o día 6 de novembro, e repetiremos o día perdón, estreamos o día 5 sábado uh -huh. e repetimos o día 6 domingo. Uh -huh. Esta é un son catro microobras, microteatros que nos xuntamos eh, hai un fío conductor de de dúas a dúas. Entón algún aproveitamos incluso algún texto que en algún ocasión representamos. Uh -huh. nos eh, fixeramos unha especie de entremeses para aliviar as transicións na, nunha obra que se chamaba o, o matrimonio cousa de tres, non, os cornos son cousa de tres, e, e en nos entreactos metíamos unhos, unhas especies de entremeses. E, entonces aproveitamos un pouco o texto deses entremeses para xuntalos uh -huh. e, e convertir eso nunha obra de microteatro que ten a continuación, a ver, e, Realmente realmente empeza con unha con un microteatro que se chama Rayos e Tronos. Está escrito por Florindo González, un dos compañeros do grupo de teatro, no que unha señora comenta coa nai todas as dificultades que ten no seu matrimonio e a parte por unha tormenta hai unha serie de apagóns se queda así sin, sin luz no, no domicilio e eh, entonces empeza a esbardallar contra a empresa eléctrica a que non dimos poñer non agora. <laughs> e, e ao final, eso enléase e, e me vai a conducir ao, ao, segundo microteatro que este que te acabo de comentar, que se chama, que se chama Milomes. Uh -huh. Logo, temos outros dous, outros dous microteatros que van unidos, entre eles, por un fío conductor moi, moi liviao. A primeira delas é Morrego a tía María, que é unha obra que inicialmente eu escribí para o grupo de teatro do, do Centro Sociocomunitario do Corballiño, que representaron as, as, as que componen o grupo que nos ali chamamos o Teatro do Sintrón, pois fixeron esa obra xa fai, fai uns 4 anos. Pero cando se convocou o Premio Plata en no 2019, eu eh, adaptei esa obra, porque pedían unhas páxinas determinadas. Sí. A obra era máis longa, entonces adaptei adapteina e presenteiña levar o primeiro premio. A obra quedou aí sin facerse nada, representouse por suposto no Festival Plata uh -huh. que que ademais organizouse no Carballiño ese ano, no que representaron esa obra representaron a tres grupos: eh un grupo de Castilla León, un grupo de Galicia, e un grupo de Portugal. Cada un nun idioma distinto deles. Uh -huh. Os portugueses representaron en en castelán os os galegos, os, os galegos me parece foi un portugués, unha cousa así sí. entón retomámola e imola facernos, está, pre, está adaptada a, uh -huh. a Tigreque porque inicialmente esa obra tiña oito personaxes e agora ten cinco e despois enleámola tamén e xuntámola con, co, co último microteatro que se chama Resurrección Reencarnación e, que son dos autores nada máis na que unha alma de un talibán que morre nun, supostamente nun atentado suicida, uh -huh. vai, á oficina onde repartan as almas e reclama as cem gris que lle tocan por según o Corán, non? Entón, aí discute coa funcionaria, e non vos podemos contar o final, porque claro, senón no, no. estropeamos a <laughs> bueno, eu creo que son moi divertidas todas as obras, es, esa última uh -huh. é unha adaptación que fixe o Tiruleque para, para representala. E esperamos que, que, sea, que sea un éxito a, A esta esta 15 edición da damos a ver, a ver que pasa. Por que sí é bueno, como ti comentabas, eh eses es microteatros que trae Tiruleque serán unha estreia, creo que é a primeira <coughs> vez que os pues, levades a estea como grupo, digamos, ao sí. completo, ¿no? A ver, a, o tema dos microteatros é moi curioso porque nós nunca fixeramos microteatros, en, en algún ocasión intentamos preparar algo, pero logo non se fixo. Uh -huh. Pero como motivo da pandemia Moitísimos grupos da pertencentes á Federación de Teatro sí. prepararon microteatros porque si era era moito máis sinxelo de de ensayar, dado que non tiñan non tiñan horario, non tiñen moitas non tiñen sitio, uh -huh. entonces prepararon microteatros que se empezaron a representar en en en, en varios algúns en, en en cafeterías. Sí outros xuntáronse tres grupos para facer cada un o seu microteatro e facían uh -huh. unha serie de representacións. Entón, a, a, Federación chamounos a todos os grupos a ver se si podíamos preparar microteatros. Uh -huh. De feito, nós non teñamos idea de facelo. Pero, bueno, estuemos facendo unha dúbidas entre se si preparar unhas, unhos sketches de clown ou facer microteatros. Entón, despois aproveitamos eses textos uh -huh. e lanzámonos. E, bueno, ao final, dixen, bueno, pois pues, ximos a, a prepararlo e a estrealo para, uh -huh. para, esta, para esta convocatoria. E, de feito, a obra está, as obras estaban, da, en no verão estaban casi aí en, uh -huh. no aire. Por eso, ahora estamos ensayando moi duro, moi duro, para poderla, pa poderla levar en novembro a, a cabo. Uh -huh. Bueno, ademais de ensayar nesas obras para esta mostra, tamén des, creo que en ruta con Soltero Enterprise, que se non me equivoco, pois nesta última cita en Ferrol pois tivo unha moi boa acollida, ¿non? Sí. Claro, eh a ver, no mes de outubro normalmente fanse bastantes proxeccións teatrais. Entonces o uh -huh. problema co que nos topamos é que a veces hai mm, moita demanda uh -huh. e, uh -huh. e non hai altas. Claro. Entonces en outubro apareceron unha serie de actuacións das que tuvemos que rexeitar algunhas porque non tiñamos, non tiñamos data para ir, porque tampouco queríamos facer nosa representación fora. Uh -huh. Si aquí no Carballiño tiñamos a tiñamos a mostra, claro. porque cando veñen os grupos gusta nos recibilos, claro, estar sí. con eles, se lle fai falta calquer cousa, atendelos, como nos gusta nos cando imos fora. Claro. Entón no no mes de outubro temos agora a parte desta que acabo de comentar de, de Ferrol, Eh, temos mm, unha actuación eh, en Cuntis e outra actuación en Monterroso. Uh -huh. Eso no mes de no mes de outubro. E despois xa temos mm, pss, hasta, claro, xa se é que como se me xunta coa mostra, xa se me mesturan me <laughs> todas as datas. Sei que en novembro temos outra representación, un recordo cal, e acábanos de comunicar que a, a obra esta foi seleccionada para actuar en Nigrán. O de decembro, se sí, non recordo mal. Sí. E estamos aí pechando un acordo con Arnoia, pero ainda está un pouco no aire. Paz, levar un microtirulus a Arnoia, que sería tamén en decembro. Pero está non está pechado. Todavía está me o 80%, <laughs> pero non está pechado. E, eh, bueno, creo que, ademais, Triuleque, pois tamén tivo un pouco de participación no cine, e, eh, precisamente, pois estivestes nesa presentación de O Homeo Can no Festival de Ourense nestes últimos días, non? Sí. Como foi esa experiencia? Pois mira, cando empezou a rodar O o Can, eh, Ángel de la Cruz, a quen eu coñezo personalmente, pois eh, buscaba, claro, buscaba xente que, que fixera algo de teatro para que lle serviren de extras. De feito, algunha xente que que actuou en en Ourense en creo que era en Rúa Viva, uh -huh. pois meteronos na meteronos na obra aínda que ese ese grupo de teatro sin día xa non existe. E a nos chamáronos, eh, E fomos a facer de, de de extras en varias en varias escenas eh, na calle, en algunha residencia facendo de, de residentes Eu fixe un nada, son <laughs> medio minuto de papel cunha frase, non, o meu non ten demasiada importancia, pero bueno, eh, cando tens frase xa parece que fixetes algo, non? <laughs> e eh, alí estivemos si, sí, chamaronos despois e invitaronos, por suposto, a Estreia, eh, sí. e fomos o outro día, estaba o auditorio do Urense Cheo, eh? sí. son mil localidades, estaba Cheo, Era, e foi un acto, a verdade que foi un acto moi longo, porque Cuba entrega de premios, a uh -huh. presentación de varios proxectos, de documental sobre María Casares, en fin, durou sí. moitísimo, verdad? Salimos do Lidia e ser cerca das doce e media da noite, uh -huh. e desde e media, imagínate. Pero ben, foi foi interesante. Uh -huh. Bueno, unha nova experiencia, digamos, tamén. Si, sí, sí, bueno, eu tuvera xa, algunha experiencia de cine, sei, sei sempre que, que o rodaxes pa tres segundos que podes salir, si sales, igual botas toda a tarde ou toda a mañá. Si, sí, claro. Claro, eu rodara un, un corto no que si actuaba, aí tiña, tiña, papel longo, non, non era o protagonista, pero bueno, casi, sí. casi. Que, por certo, non sei que foi eu creo que non chegou a estrearse. E despois participáramos, o grupo de Timulé que participou tamén na, na, na película de Bermúdez, eh, Olvido León, que se rodara sí. en, en Rivadavia a maior parte do tempo. Sí e tamén foi foi bonito, patán. Ah, botamos prácticamente toda a tarde en e eu botei toda a tarde parte da noite porque uh -huh. tiña máis papel. Uh -huh. Bueno, sempre interesante. De todas formas eu, vamos, o que que ten o cine que che queda aí para posteridade, non? Sí, eso sí. Eso Pero bien. a mí gusto máis o teatro. Máis eh, o teatro. Sí, <laughs> sí gusta máis o teatro porque é que lo tens que facelo a línea que momento e non hai corte e volvemos a empezar. Exactamente. Bueno, pois pues, dende aquí deixamos toda a sorte para esa decimoquinta mostra de teatro, eh, polo menos por outras 15 máis, digamos, non? Sí, sí, polo pouco, eh. As <laughs> ah, ganas son esas. As ganas, sí. sí. Por suposto, bueno, pois pues, moita sorte en esa estrella e tamén en todas esas programacións para os próximos meses estaremos pendentes de anunciar todas as obras. Moitas gracias por estar con nos, Pepe. Ben, eh, gracias, María. Moitas gracias a vos. Bueno, os nosos espectadores, tamén moitas grazas por estar con nós. Recordámoslles esa próxima cita este sábado con teatro no Auditorio Manuel María Sá e toda a tarde. <laughs>